A Xunta e o Concello de Vilagarcía asiran o convenio que desbloquea o albergue de peregrinos de Carril. O acordo tradúcese na cesión do uso do edificio por 30 anos ao goberno galego, que se vai encargar agora de xestionalo. O inmoble pasa a formar parte da rede de albergues do Camiño de Santiago. Que tal, saúdos? A intención é que o recinto comece a recibir peregrinos este mesmo verán. De contado, imos ao detalle, antes titulares. O Concello de Muros demanda unha solución urxente ás eivas que presenta o Servizo de Pediatría. A alcaldesa insta a Xunta a cubrir de inmediato a baixa de longa duración dun dos facultativos para recuperar a normalidade. Nestes momentos, a vila conta só cun pediatra compartido con Carnota. O BNG reclama a clausura definitiva do depósito de áridos nas inmediacións da illa de Sálvora. Entenden que reactivar o punto de vertedura nunha zona tan sensible pode ter efectos adversos a nivel medioambiental e na productividade da ría. O bloque levar iniciativas ao Parlamento Galego e ao Congreso para estudar puntos alternativos. A Xunta traballa na redacción dun novo proxecto para habilitar en Pontevedra unha das primeiras zonas de inundación controlada de Galicia. E anuncio que fixo o director de Augas de Galicia no Parlamento. O proxecto ten un orzamento de 1,6 millóns de euros e a súa execución dependerá, segundo dixo, da colaboración do Concello. Hoxe nas novas falaremos do 8M en Ribeira e Pontevedra. En Ribeira, o Concello homenaxeará o colectivo de mulleres traballadoras da limpeza co gallo do 8 de marzo. Vaino facer durante o acto institucional previsto para este sábado, no que recibirán un agasallo en recoñecemento ao seu labor. Entre tanto, en Pontevedra, hoxe xa se deu lectura ao manifesto polo Día Internacional da Muller. E a esta hora celébrase no Pazo da Cultura de Pontevedra a gran final do concurso de Murgas. Este mércores celebrouse a segunda semifinal na que foron seleccionados o equipo Ja e Leña Verde. A ela súmanse as que superaron a primeira semifinal celebrado o luns: Valdolérez, Murga do Naveiro e a tropa de Moncha Caralla. Asuntos que vemos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Xunta e o Concello de Vilagarcía asinan o convenio que desbloquea o albergue de peregrinos de Carril. O acordo tradúcese na cesión do uso do edificio por 30 anos ao goberno galego, que se vai encargar de xestionalo. O inmoble vai pasar a formar parte da rede de albergues do Camiño de Santiago. A intención é que o recinto comece a recibir peregrinos este verán. Despois de máis de 2 anos pechado, todo apunta a que o albergue de Carril comezará a recibir peregrinos este mesmo verán. Esta mañá asinouse o convenio entre o Concello de Vilagarcía e a Xunta, que cede o uso deste inmoble durante 30 anos á Administración galega. Con este acordo, o albergue pasa a formar parte da rede de albergues do Camiño de Santiago. Calculamos que no verán o albergue de Carril xa poda estar acollendo peregrinos. Temos que decir que, é froito dunha colaboración institucional moi importante entre o Concello de Vilagarcía e a Axencia Turismo de Galicia, e que agora, solo nos falta ese equipamento. Porque logo da asinatura deste convenio é o goberno galego o que se encarga de dotar de mobiliario este albergue, incluindo tamén toda a equipación da lavandería e do conxunto das dependencias. Pola súa banda, o alcalde de Vilagarcía celebrou acordo coa Xunta coa inclusión deste albergue na rede galega. Alberto Varela deixou atrás as discrepancias e agradeceu os trámites por parte de Turismo de Galicia. Porque a raíz da túa toma de posesión, pois todo foron facilidades e así un gusto poder colaborar. Vou a ser mirar cara adiante, decirlle que a raíz de que el tomou posesión, pois todo foron facilidades para poder incluílo na rede de albergues e hoxe, como decía, temos esta instalación incluída na rede de albergues da Xunta. Somos un concello colaborador. En a mesma liña, o director de Turismo de Galicia. Reiterar esa boa colaboración, esa boa disposición, desde ese primeiro momento en que fixemos a primeira visita aquí a Carril, e despois toda esa secuencia de acontecementos, de pequenas reparacións, postas en servicio de algúns suministros, que grazas á boa disposición do Concello nos permiten hoxe
pois que Vilagarcía teña ese primeiro albergue, ou vaya a ter xa en pouco tempo, ese primeiro albergue de peregrinos. Na visita desta mañá aproveitouse para lembrar o investimento levado a cabo polo Concello a través de fondos da Deputación para a recuperación deste edificio. Daquela investironse 600.000 euros para a transformación da estrutura dun inmoble en desuso neste albergue que dende hoxe durante as próximas 3 décadas vai xestionar a Xunta. O albergue conta con 30 prazas nunha superficie de máis de 440 metros cadrados repartido en varios andares. Bueno, boa sintonía entre Vilagarcía e a Xunta no referente ao albergue de Carril, non tanto se falamos da Edar de Ferrazo, porque o Concello de Vilagarcía vai ter que aportar 6 millóns de euros para a súa ampliación, que está orzamentada xa en 31 millóns. A Xunta di agora que esta actuación terá que ser cofinanciada por parte das dúas administracións. O alcalde da cidade asegura que non se vai perder a oportunidade de levar a cabo esa ampliación e que buscarán as vías para conseguir eses cartos. Unha que xa está descartada é recorrer a financiamento europeo porque o goberno galego xa ten previsto financiar o 60% do que lle corresponde con fondos FEDER. Vilagarcía, pase que pase, non quere perder a oportunidade de ampliar a depuradora de Ferrazo. O proxecto terá un custo de 31 millóns de euros, dos que o Concello terá que aportar 6 millóns. O alcalde compromete ese investimento para unha mellora que considera moi precisa. O Concello de Vilagarcía, si é necesario, menos gustaría que fora menos, dende logo. Pero o Concello vai a poñer a parte que toca, o que non está nos plans é non realizar esa ampliación da depuradora porque sabemos que é moi importante. Pero o Concello deberá estudar como consegue ese 6 millóns de euros, pero que xa se contempla no convenio un plan de pago ata 2029. Unha vía que queda pechada é recorrer a financiamento europeo porque a Xunta vai botar man de fondos FEDER para financiar ata o 60% da súa parte. A ampliación da depuradora vai a estar cofinanciada pola Unión Europea a través do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional FEDER. É dicir, vai a levar fondos europeos. En ningún caso pois a Xunta de Galicia vai a poñer 25 millóns de euros, senón que unha parte desos 25 millóns de euros, importante ademais, a máis grande, vai a estar financiada con fondos FEDER, o 60%. Como unha parte deste convenio vai a estar financiada con fondos europeos, a parte que lle toca poñer a Xunta de Galicia, eso impide que o Concello de Vilagarcía poida poñer a súa parte con fondos europeos, porque nós tamén poderíamos ir a eses fondos FEDER e tratar de pedir máis fondos para cofinanciar a parte que nos toca. O alcalde así todo lamenta que a Xunta queira agora que esta ampliación de Edar de Ferrazo sexa cofinanciada entre as dúas entidades. O alcalde asegura que non foi ata outubro do pasado ano cando se lles dixo que o Concello tiña que asumir unha parte. Para mostra, pon como exemplo o que aínda se dicía en abril de 2023 por parte de Augas de Galicia, xusto antes da campaña electoral das municipais. Ao mellor o Partido Popular, que de Vilagarcía, que en moitas ocasións ten información privilexiada, pois sabían que se iban a pedir que o Concello puxera 6 millóns de euros. Supoño que non viña ben naquel momento porque era un mes antes das eleccións municipais e pouco despois hubo unhas eleccións autonómicas. Quedaba moito mellor decir que iba a pagar todo a Xunta de Galicia, pero a realidade non é así. E apunta Varela que a Xunta non está executando nada en Vilagarcía que non lle corresponde á cidade, lembrando que Augas de Galicia, polo seu canon, recada o ano no Concello 700.000 euros. E a Xunta traballa na redacción dun novo proxecto para habilitar en Pontevedra unha das primeiras zonas de inundación controlada de Galicia. É o anuncio que fixo o director de Augas de Galicia no Parlamento como resposta a unha pregunta presentada polo Partido Socialista sobre as actuacións previstas na área con risco potencial significativo de inundación de Valdecorvos. Tras explicar que o organismo de Conca licitou a finais do pasado xaneiro o contrato para abordar a redacción dos proxectos correspondentes a 10 destas zonas, Roi Fernández explicou que Pontevedra é un dos municipios escollidos pola Xunta para construir este tipo de áreas concibidas para protexer as zonas urbanas e as infraestructuras próximas, habilitando espazos naturais que, en caso necesario, actúen como amortecentes de posibles inundacións. A Xunta plantexa para a súa execución a contorna do regato de Valdecorvos, o seu paso pola rúa Fernando Olmedo e nas súas inmediacións. O proxecto ten un orzamento de 1,6 millóns de euros e a súa execución dependerá, segundo dixo, da colaboración co Concello. Hoxe o alcalde explicou que o goberno local xa contempla a construción destas áreas cun proxecto que opta a fondos europeos no marco da Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local.
Y se incluye 1 millón de euros para esa actuación e medio millón para actuacións en zonas verdes, total 1,5 millón. Nós o que non sabíamos hasta esa declaracións do conselleiro a nivel parlamentar era que eles iban a facer cargo. Nin sabíamos se iba a ser a totalidade, se iba a ser parte ou non iba a ser parte. En todo caso, nós temos consignación para poder complementar ou incluso para executar desde o propio Concello no caso de que eles non o fagan, non? Por lo tanto, pois moi ben, encantados de que a cousa vaya, e se vai máis rápido, mellor. O Concello de Muros demanda unha solución urxente ás eivas que presenta o Servizo de Pediatría. Na actualidade contan con tan só un especialista compartido co Centro de Saúde de Carnota. Non se trata dun problema novo nin dunha situación puntual, posto que dende hai un ano o Servizo de Pediatría no Centro de Saúde de Muros conta con tan só un médico. Un dos pediatras permanece de baixa dende entón e a única facultativa en activo presta tamén servizo varias horas á semana no Centro de Saúde de Carnota. Pois agora mesmo temos unha única pediatra dando servicio, porque sí que temos 2 prazas, pero non están cubertas, só se cubre unha que é compartida certos días á semana co Concello de Carnota. Entón, estamos absorbendo tamén a carga de nenas e nenos do Concello de Carnota que non teñen servicio no seu concello, teñen que vir ao servicio de Muros. E agora mesmo, pois a realidade é que a carga de traballo que ten a pediatra que está no seu posto, pois é moi elevada e dificulta a boa atención para a infancia do noso concello. A alcaldesa Muradá insta a Xunta a cubrir de inmediato a baixa de longa duración para recuperar así a normalidade e evitar o colapso do servizo. Para nós a sanidade debe ser prioritaria en todos os eixos, e cando falamos de querer fixar poboación, de promover a natalidade, temos que darlle tamén servicios á infancia. O máis importante é, sen dúbida algunha, un dos máis importantes é, sen dúbida algunha, a atención sanitaria, unha atención sanitaria de calidade. E o BNG reclama a clausura definitiva do depósito de áridos nas inmediacións da illa de Sálvora. Entenden que reactivar o punto de vertido nunha zona tan sensible pode ter efectos adversos tanto a nivel medioambiental como para a productividade da ría. A posible reactivación do punto de vertido nas inmediacións de Sálvora xerou unha grande preocupación no seo do BNG, que rexeita por completo o depósito de áridos procedentes das dragaxes dos portos nesta zona de gran valor medioambiental. Ainda non se tomou a decisión, pero si o CEDEX, que é un órgano que depende de distintos ministerios, ven de determinar que entre as alternativas que estudiou parecelle que o punto de vertido de Sálvora, que foi pechado polo propio Estado, é dicir, foi non autorizado eses vertidos de lodos e de materiais de dragaxe, pois parecelle agora, 4 anos despois, que volve a ser o máis axeitado para seguir depositando lodos e para seguir depositando materiais de dragaxes. Estamos a falar dun punto de vertido en plena Ría de Arousa, ao sur da illa de Sálvora, que ocupa máis dun quilómetro cadrado. Xa no ano 2019 o Parlamento galego rexeitaba por unanimidade este emprazamento para o depósito dos lodos, posto que non existen informes de impacto ambiental nin estudos posteriores sobre os efectos da presenza destes materiais na ría. Ese non é o lugar adecuado. Estamos falando dunha zona de alto valor ambiental, dunha zona protexida que fai parte dun parque natural, dun parque nacional entre as illas de Sálvora e a illa de Ons, e que ademais, polo que sabemos, non hai nin houve nunca estudo de impacto ambiental, nin un estudo posterior de cal é o posible efecto de todos eses depósitos que se produciron nesa contorna da illa de Sálvora. Ademais do rexeitamento unánime do Pleno da Cámara Galega, o depósito tamén xerou dende sempre a oposición do sector do mar ante as posibles consecuencias sobre a produtividade da ría. Ribeira vive directamente do sector marítimo. Concretamente, hai máis de 19.000 postos de traballo directos a nivel na Ría de Arousa vinculados ao
ao sector do mar e tamén outros 50.000 postos de traballo indirectos vinculados con este sector. E, por tanto, ese punto de vertedura dos residuos que se podan detraer dos portos, das rías ou dos ríos para a Ribeira é preocupante. Ademais, estamos presenciando como hai unha diminución constante na productividade das rías e, por tanto, entendemos dende Ribeira que non podemos seguir cargando a ría da Arousa con máis puntos contaminantes. Dende o BNG levarán iniciativas tanto o Parlamento Galego como o Congreso dos Deputados solicitando a realización dos estudos pertinentes e a busca de puntos de vertido alternativos. Imos agora ata Porto do Son, onde estivo esta mañá o conselleiro do Mar, cos cerqueiros que están inmersos na captura de bocarte tras a súa aparición nas nosas costas. Alfonso Villares, o conselleiro, destacou as boas cifras que está a deixar esta especie con máis de 500 toneladas descargadas ata o momento nas lonxas galegas. Porto do Son lidera as descargas de bocarte, un 75% do peixe que están a coller os cerqueiros estes días, aproveitando a súa presenza nas costas galegas, descargouse nas lonxas de Porto do Son. Por esta razón, o conselleiro do Mar desprazouse esta mañá ata a localidade para coñecer as impresións dos mariñeiros. Ata o momento son máis de 500 toneladas as que se levan descargado, cunha facturación superior aos 630.000 euros. Durante estas semanas, os nosos cerqueiros están aproveitando que o bocarte está polas nosas augas para ir a pescalo. Foron cerca de 500 toneladas as que se levan capturado hasta estes días, unha facturación de máis de 630.000 euros, uns datos moi importantes para a nosa xente do mar e para as nosas cofradías. E dese porcentaxe, dicir que o 75% desa captura foron descargadas aquí no concello de Porto do Son. Bueno, a volta da publicidade falamos do concurso de Murgas de Pontevedra que celebra arestora a súa gran final. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Brigada de Obras de Ribeira iniciou os arranxos do pavimento na rúa Romero Ortiz. Os traballos consistirán na sustitución das lousas de pedra por formigón impreso, moito máis resistente ao paso de vehículos pesados. As primeiras actuacións estánse a executar nos treitos máis anchos da vía, posto que é preciso cortar un sentido de circulación mentres duren os traballos. Ademais de solucionar o defecto estructural que supoñían as roturas constantes nas franxas de pedra, adoptaránse outras medidas para o calmado de tráfico, como o reforzo da sinalización e a instalación de pasos elevados. Tamén se habilitará unha zona de carga e descarga na unión da rúa coa avenida do Malecón. A Ría da Estrela e a Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros e Noia presentaron o primeiro catálogo de peregrinacións marítimas na Feira Internacional de Turismo de Berlín, que atraeu nesta edición a máis de 100.000 visitantes. Os representantes da navieira Sailway deron a coñecer a súa oferta xunto coa Asociación de Náuticos de Galicia e o Monte Real Club de Iates de Baiona. A proposta da Ría da Estrela constitúe un xeito único de facer o camiño navegando tal e como facían hai séculos os peregrinos de Alemaña e do norte de Europa. A ruta marítima está recoñecida pola Oficina do Peregrino. Abonda con completar 90 millas náuticas en veleiros, selar a credencial nos portos que marque a ruta e realizar a pé cando menos os 12 kilómetros entre Bertamiráns e Santiago para obter a Compostela. Máis cousas, o alumno do Centro Integrado de Formación Profesional da Xunqueira, en Pontevedra, conta con novo equipamento pro alumnado dos seus ciclos de carpintería. En concreto, trátase dunha aula tecnolóxica de procesos productivos na industria da madeira. Foi habilitada ao abeiro da convocatoria de espazos de tecnoloxía aplicada da Xunta. Un sector que, por outra parte, está en auxe e que necesita moito persoal cualificado nestes momentos para traballar nas moitas empresas que temos en Galicia. Esta aula de tecnoloxía aplicada forma parte de un conxunto de unha actuación que se está a desenvolver dentro a Consellería de Educación, unha actuación que permite que os centros de formación profesional conten con espacios de tecnoloxía avanzada nas diferentes familias profesionais para un maior achegamento da formación ás necesidades da empresa. Agradecer un montón ao que hayan concedido esta aula para o noso centro, xa que no seu día foi pionero na madeira como a nivel de campeonatos nacionales ganando, e agora isto creo que é un revulsivo para darlle continuidade aos antepasados que non foron malos. Esperemos que sea de utilidade e de moito proveito para o alumnado.
Compre lembrar que é o centro educativo o que presenta un proxecto concreto e a partir da convocatoria obtén fondos para mercar a tecnoloxía necesaria para poñelo en marcha. O novo espazo da Xunqueira está deseñado para proporcionar unha experiencia educativa que mimetiza diversos procesos da industria da madeira mediante o uso da tecnoloxía. O obxectivo principal é que o alumnado dos ciclos de deseño e amoblamento, carpintería e moble e instalación e amoblado interactúen en escenarios simulados para optimizar a toma de decisións en diferentes situacións laborais reais. A aula está dotada con simuladores avanzados que achegan aos estudantes a procesos como o serrado ou o mecanizado, o que lles permite practicar sen riscos e sen necesidade de adquirir materiais físicos. O equipamento inclúe tamén un software 3D para realizar calquera operación de mecanizado, brazos robotizados que se poden usar como unha máquina fresadora de 5 eixos ou unha aplicación de produtos de acabado. Ademais, conta con sistemas de corte por láser, centros CNC de pequeno tamaño ou impresoras 3D para simular procesos como a elaboración de prototipos ou a construción industrializada. Imos agora co Día da Muller. O Concello de Ribeira vai homenaxear o colectivo de mulleres traballadoras da limpeza co gallo do 8M. Vaino facer durante o acto institucional previsto para este sábado, no que recibirán un agasallo en recoñecemento ao seu labor. Como cada ano, o Concello de Ribeira distingue a un colectivo profesional eminentemente feminino con motivo da celebración do Día da Muller. Esta vez serán as traballadoras da limpeza as que reciban unha máis que merecida homenaxe polo seu labor. O acto principal vai ser o sábado, o día 8, ese día imos homenaxear o colectivo de mulleres traballadoras da limpeza. E por que eliximos este colectivo? Sendo todos moi importantes, eliximos este colectivo primeiro porque as mulleres, porque son mulleres e porque quizás sea uns dos colectivos máis feminizados, non? Porque a maior parte das persoas que se dedican á limpeza son mulleres. E segundo, porque as mulleres representan coa súa fortaleza e co seu traballo diario un exemplo de superación e de esforzo. Ademais, o acto institucional, o programa para conmemorar o 8M inclúe outras propostas como unha conferencia sobre o silencio imposto a mulleres na historia da arte. Como foron, de alguna maneira, digamos, silenciadas, é dicir, vas aos museos, hai innumerables cadros sobre mulleres, pero donde non aparece en ningún momento os seus nomes, nin siquiera quen son as autoras. Procederase tamén a inaugurar a segunda mostra de mulleres creadoras que se poderá visitar durante todo o mes no Centro Cultural Lustres Rivas. Con esta nova edición da exposición, pois diferentes mulleres das contornas traeron tanto pinturas como obras de cerámica, xoiería e de todo tipo que van a estar expostas no Centro Cultural Lustres Rivas e imos a inauguralas este venres 7 de marzo ás 8:30 da tarde. O programa inclúe tamén sesións teatrais para escolares sobre igualdade. En Pontevedra hoxe deuse lectura ao manifesto polo Día Internacional da Muller. O acto realizouse na entrada da Casa Consistorial e correu a cargo de 3 alumnas do Consello da Muller Nova do Instituto Sánchez Cantón da cidade. Antes despregouse a faixa do 8M no balcón do edificio. No texto, as rapazas destacaron as victorias e avances conseguidos pola loita feminista. Se chegamos aquí, foi grazas ao esforzo de miles de persoas que, ao longo da historia, se implicaron na loita e mesmo lograron mudar as leis. E agora que nos bica sen permiso, pasa directamente á bancada en lugar de ser vitoreado. Entre quen se desmarcou para lograr que non nos sigan metendo goles, incluímos a todos eses homes que se responsabilizaron non só destas formas colectivas, senón tamén de pequenos cambios do día a día. Os homes que actuaron responsables e maduros, requisitos claves que lle queremos pedir a quen realmente crea na igualdade entre as persoas, independentemente do seu sexo, xénero, raza ou condición social. Nos últimos tempos, moita xente famosa expresa a súa opinión sobre o feminismo e, aínda que hai moita que está completamente a favor, sempre queda algún cavernícola que quedou atrás. Por iso, é necesario estar alerta ao contido das redes e traballar para que as persoas volvan ter voz propia e non estean a copiar o que di a xente de famosa. Imos intentar explicar o feminismo cun símil deportivo. A defensa sería o feminismo, mentres que o machismo é o atacante. Pero un atacante que leva moito tempo intentando deixarnos atrás. Un atacante, pois, que está por diante da defensa, nun claro foro de xogo.
Así que calquera gol que nos meta é ilegal, aínda que moitas veces quen arbitra non o vexa e todo pareza válido. Nos queremos que teñades claro que, aínda que neste momento o marcador parece reflectir vantaxe cara ao machismo, queda moito partido e xuntas e xuntos faremos unha barreira para evitar que siga avanzando. A esta hora celébrase no Pazo da Cultura de Pontevedra a gran final do concurso de Murgas. Este mércores celebrouse a segunda semifinal na que foron seleccionados o equipo Ja e Leña Verde. A elas súmanse as que superaron a primeira semifinal celebrada o luns: Valdolérez, Murga do Naveiro e a tropa de Moncha Caralla. As 5 agrupacións compiten esta noite nunha gala presentada pola actriz María Carrera. Sobre o escenario, moita retranque e humor con temas de actualidade local e internacional. Por exemplo, dende os premios Feroz, os problemas para aparcar en Pontevedra. A esta hora, o Pazo da Cultura volve colgar o cartel de completo do mesmo xeito que aconteceu nas dúas semifinais. Poden seguir esta gran final en directo a través de canalriasbaixas.com. E seguimos co entroido. As previsións de mal tempo para estes días obrigaron a suspender o tradicional desfile do Rally París-Dakar en Noia, previsto para este venres. A Concellería de Festexos decidiu aprazar a cita e pospoñela pro vindeiro venres 14. Trátase dunha das citas máis importantes do entroido na comarca, que congrega a centos de persoas. Nos diferentes concursos previstos, tanto individuais como de parellas e grupos, e tamén no de comparsas, repartiránse uns 8.000 euros en premios. E saiban tamén que Ribeira celebra mañá a gran festa da vela en Galicia. O Auditorio Municipal acollerá a partir das 7:30 da tarde a Gala da Vela Galega, organizada pola Real Federación Galega de Vela. Os mellores deportistas técnicos, xuíces, clubs e institucións reuniránse nesta cita que distinguirá as figuras máis destacadas da pasada tempada. Ademais da entrega de galardóns aos vencedores nas diferentes categorías de vela lixeira, cruceiros, monotipos e radiocontrol, a gala servirá tamén para homenaxear a regatista olímpica Tamara Echegoyen e tamén os irmáns Martín e Jaime Wisner, que serán recoñecidos como grandes promesas tras ser seleccionados pro equipo olímpico na categoría 49er. O premio ao mellor técnico da tempada será pro arousán Antón Paz, mentres que na categoría de clubs destacan entre os galardoados os náuticos de Sanxenxo e de Portosín. Bueno, pois nos marchamos, pero queden con estas dúas citas. Agora, aquí en Canal Rías Baixas, o programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola, e pola nosa web por canalriasbaixas.com poden seguir en directo esa retransmisión da gran final do concurso das Murgas de Pontevedra. Como sempre, graciñas por estaren aí.